nada, deixa de ver. Se fai falta ver. Bueno, bons días. Bons días, damos comezo esta sesión plenaria. Primeiro punto do orden do día, ratificación dos años. Motívase a ausencia da convocatoria en lo que se refire a conta xeral, porque ten que ser aprobada polo Pleno antes do día 15 para subir ao Consello de Contas. O día 15 pechase a aplicación e non se pode subir. Eso significa que o Concello queda sin subvencións durante o ano 2020. E subir os datos a aplicación é algo que leva tempo. Polo que a aprobación de suplementos se refire, a motivación de ausencia é motivada, en primeiro lugar, porque son expedientes que teñen unha tramitación similar aos orzamentos, es decir, aprobación inicial, exposición pública durante 15 días hábiles, resolución de alegacións no caso de habelas e logo publicación para estar en vigor. Os gastos se van a financiar con ese suplemento de crédito estánse producindo. Non parece lógico esperar o próximo ano a pagarlle aos proveedores. No que o crédito extraordinario se refire para dotar de crédito inversións previstas. Entregas a do IDAE, que o risco que se corre é a mesma tramitación, aprobación inicial, exposición pública, en definitiva a publicación no boletín, e o risco que se corre perder as sancións. A ratificación é que votará. Si queres comentar algo neste punto, algo de situación, non? Sí, a ver, falo primeiro. Vale. Eu entendo que se faga con carácter urxente o tema da conta xeral, porque que aproba antes do día 15, se non me equivoco, e sei que é un trámite, bueno, que costa traballo subilo á aplicación informática, e tal vez están agora estas aplicacións, sin demais. O do crédito extraordinario tamén, polo tema que acabo de comentar da IDAE, pero o do suplemento de crédito número 1/2019 pois non lle vexo carácter urxente. É dicir, podía debatirse e tratarse ese punto no pleno ordinario. E, ademais, cando recibín a convocatoria deste pleno onte ás 2, e ás 8 recibín información sobre o pleno, non deu tempo nin para mirar nada, nin para comentar, nin nada. Entón, gustaríame que este punto que figurara sacar a hora do día e que se tratara no pleno ordinario. Entón, creo que non hai ningún tipo de carácter urxente deste punto. Por a vosa parte? Non, vamos votar a urxencia con as circunstancias que concurren que vai ir a conta xeral sí ou sí, porque senón, como se bloquea telemáticamente todo eso, non se va a pasar. Xa se ten perdido todos aquí cando iban entullados. Xa se ten perdido postos ou todos da conta xeral. Mandaron a segunda. Sí, non, a conta xeral é isto. Eu digo que, a ver, aquí está de votar a urgencia, pero a urgencia porque vai dentro do contenido, porque temos que votar a urgencia, debemos votar a urgencia por o sentido común que non. Ben, en canto a convocatoria e a documentación mandouse ás 2 da tarde por Gmail porque había problemas co sistema para tramitarlo. Nese correo electrónico das 2 se iba a escanear a documentación precisa, quero dicir que realmente ás 2 da tarde que se mandou o correo electrónico iba toda a documentación xa asuntada a esa convocatoria. Bueno, pois si nada máis pois votamos votos a favor. Por urgencia, non? Sí, a urgencia. Espera, non me contestaches o que acabo de dicir, de cambiar o punto 4 para outro pleno. Pero aquí o que se vota é a ratificación de urxencia. Vale, pero como esa votación influye ese cambio na miña decisión, pois gustaría que se me dixera se pode cambiar o punto 4 para outro pleno ordinario que considero que non é urxente. O que estou dicindo. Con respecto á documentación que recibín, eu vos podo dicir que ás 2 da tarde, menos de 24 horas, eu contei que non Non, a ver. sí que recibín, pero non a li, ás 2, vale? Ás 8, enviamos a usted outra vez, ás 8 da 8 vale. Aí foi cando a pude revisar. Son menos de 24 horas e 24 horas, Xavier.
todos temos vida, temos traballo, a mí non me dou tempo de mirar esa documentación co detemento que eu considero que debe ter este tipo de asuntos e hai moito menos levarlle, comentarlle aos compañeros e compañeras, como dixen, que por veces sempre tomamos unha decisión conxunta. Entón, eu, é certo que vou votar a favor do carácter urxente polo tema da conta xeral, que gustaría que o punto 4 que se tratara no outro, e máis aínda, cando eu pedí por escrito que non se convocara ningún tipo de pleno pola ausencia do meu compañeiro por un tema persoal, penso que meter aí de punto 4 isto porque é urxente. Se ahora pasa por Valladolid, metemos aí o punto 4. Non, eu por eso pido aquí que, por favor, que este punto que se trate doutro pleno ordinario que non pasa nada. Vamos a hablar tal como está o último día. A ausencia está justificada por el informe do secretario. Ausencia de punto 4? Sí, sí. Se motiva na resolución. Sí, pero que motivo é? Lo que acabo de decir. Sí, pero podemos repetir o punto A ver, 4. en el caso del crédito extraordinario, tenemos que contratar as obras das luminarias, ten que facer unha aportación ao Concello de 100.000 euros. Non, punto 4. Sí, punto 4. Aprobación inicial que proceder do crédito extraordinario número 1/2019. É un crédito extraordinario para financiar instalación Estamos falando do punto 3. das luminarias. Estamos falando usted do punto 3, que é o do crédito extraordinario. Falando do suplemento. Eu digo do A suplemento. aprobación inicial se proceder do crédito extraordinario número 1/2019. Eu digo o punto 4, do suplemento. A ver, o punto 3, eu estou de acordo, que xa dixen na miña exposición. Eu digo, o punto 4, o suplemento de crédito número 1/2019, que non debe o carácter urxente. Aquí falan de asistentes sociales, servicios complementarios, restos populares, promoción e fomento do deporte. Por iso, digo... A ver, espera. Es que a ver se hai un error aí. Punto 1, ratificación. Sí. Ratificación de urxencia. Punto 2, aprobación se proceder da conta xeral. Punto 3, aprobación suplemento de crédito. E punto 4, aprobación crédito extraordinario. Aquí, a mí, mandaronme ao revés. Ratificación, conta xeral, crédito extraordinario e cuarto, suplemento de crédito. El orden dos factores do suplemento de crédito. Sí, pero para que non alteras, para que me entendades. Aclarado, eu explico. O problema do suplemento de crédito é que se están facendo gastos nestes momentos para os que non hai suficiente consignación presupuestaria. E os proveedores do Concello teñen o mesmo dereito que os demais a cobrar. E por iso, ao ser tía ben, por pagarle os que prestan un servicio ao Concello. E por iso. Unha pregunta miña, entón, este mismo tema non se podería levar no seguinte pleno ordinario, tamén son 2 semanas, para que eu puidera, para que aquí estivera toda a corporación, para que eu puidera mirar a documentación o motivo. Isto é unha aprobación inicial. Sí. Isto é unha exposición pública durante 15 días antes. Igual, e revisei inicial, o final, tamén igual. É dicir, é un tema a tratar pola corporación. Eu solicitei que nesta semana, que por favor non se fixera, non se convocara ningún tipo de pleno ni xunta, que entendo que se convocou para aprobar a conta xeral porque é algo que curse, que ten carácter urxente. Punto 4, como non ten carácter urxente, porque eu considero que non ten carácter urxente, igual que a conta xeral, por iso solicito que se trate noutro pleno ordinario, no que eu teña, tanto eu como os compañeiros e compañeiras, máis tempo para saber o motivo real desas modificacións, ter máis datos, poder debatilo e ter unha opinión consensuada. Por iso solicito que ese punto se cambie de pleno, é dicir, que non se trate hoxe. Para non se considera de urxencia, por iso poñemos aí e o defendemos desa maneira. En canto a César, eu chameiche a ti e a teu compañeiro a semana pasada, Sí. íbamos ter este pleno que iban ir estes 3 puntos no orden do Non, día. mentiu usted. No, Dixo que iban 2 puntos. escoito, chamei incluso a teu compañero Bontán e se dixen que ainda que non estuvera que tiñamos que facer o pleno, que un concelleiro marche de vacacións uns días non pode Usted sabe que vai paralizar ser vacacións? que un compañero De viaxe, pode dicir. si vai de viaxe, vai de vacacións ou de traballo, o que sea. Non fai Pero, en fin, asuntos privados o porque... Concello non pode estar paralizado o seu funcionamento, e tipo de cosas, porque un Concello non pode asistir ao pleno. Sí. Entón, a súa obligación é de asistir ao pleno. Si non pode por unha circunstancia, bueno, pois,
Bueno, eu entendo o que me acaba de comentar, doulle a razón no tema da conta xeral, que non se pode paralizar entre o día 15, xa se presentou en comisión informativa fora de plazo. Entendo que tense que aprobar entre o día 15, porque senón é un prexuicio para o Concello, non lle vexo o carácter urxente o punto 4. Vostede, xa que aludiu a chamada de teléfono que me fixo, vostede díxome que iba para haber 2 puntos no orden do día. Mas entendo, mas o tema da rectificación de urxencia, 3 puntos, foi o que me dixo. Tamén digo que un concello concelleira que entrega a documentación para justificar a súa ausencia non ten por que o señor alcalde dicir que foi de vacacións, unha porque non sabe se é certo. Entón, pido un pouco de coherencia neses argumentos. Xa está, que se vai votar, eu non podo votar a favor de algo que non teño datos nin que me parece que non é carácter urxente. Si é certo que vou votar a favor da conta xeral do carácter urxente desta sesión, pero non vou votar a favor do suplemento de crédito. Votos a favor? Non sei. Siguiente punto do orden do día. Aprobación se procede da conta xeral correspondente ao exercicio económico 2018. Proponse a adopción do seguinte acordo. Aprobar a conta xeral do Concello da Baña correspondente ao exercicio económico 2018. Remitirlle a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Consello de Contas e Tribunal de Contas, tal e como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 do 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e ademais normativa concordante ao Ministerio de Facenda e de Función Pública. Ben, como ben dixo o secretario, estuvo exposta o seu tempo, non hubo negacións, non hubo nada, que nos procedemos a ratificarla para poder facer os trámites pertinentes para presentada antes do día 15. Sí, está de acordo. Estamos de acordo porque é un documento técnico que non é nada que... Sempre dixen que é un documento técnico que pasan para documentos políticos e non é aquí a política ainda nos números non se dá. E, por tanto, como non é obligatorio, porque aquí unha das causas de excepción que quedan moitas veces cando se piden as axudas, pois é a rendición de contas. Entonces, bueno, é normal que podemos e que aprobemos esta gestión que además é do alfabeto. Procedemos entonces a votación, votos a favor. Ben, terceiro punto. Aprobación. Que no orden do día vos que tenes de terceiro punto? Aprobación inicial, se procede do suplemento de crédito. Bueno, vemos primeiro Sí, porque mandaron aparecer, mandaron as dúas en dous postos diferentes. Sí, foi un error Sí, de cortar e pegar. pero non hai problema. Quedou claro que dixen Damos antes. como Que punto terceiro punto, aprobación inicial, se procede ao suplemento de crédito. Bueno, este suplemento de crédito, como entendes aí, explicar así un poquinho por arriba, é unha partida destinada a 140.000 euros de asistencia social primaria, dependencia, comedor, libre concurrencia. Estos 140.000 euros venían asignados porque, como os presupostos son nos anos anteriores, hai un atraso aí constante de falta de cartos para facer frente á Consellería esta de Servicios Sociais. Entón, a vista de que acabo o ano estamos nunha situación en que vamos ter que seguir pagando a asistencia a domicilio, a comida e todo eso, pois non, os presupostos non hai a cantidad suficiente. Entón, tal como dixo a tesoreira, pois ponse esta cantidad de 140.000 euros. Na outra partida de 58.000 euros, que é servicios complementarios de educación, transporte, alumnado da Baña. Ben, aquí había unha partida inicial de 800 euros e asignase 58.000 euros. O motivo de asignar estes 58.000 euros é destas facturas atrasadas dende o curso escolar do 2017 do transporte dos rapaces que iban desde a Baña ao ciclo de Santa Comba. Entón,
destinan estes cartos. A urgencia, como estaba ben especificada, pois, este proveedor, esta empresa en concreto, leva sin cobrar estes cartos desde o curso de 2017. Evidentemente que ten xente que unha empresa que está nunha situación que ten que pagar as súas nóminas, que está nunha situación delicada e pedimos que, por favor, o antes posible, que tengamos frente á factura. En canto a festas populares e festexos, aí había unha partida consignada inicial de 30.000, poñemos unha de a maiores, un suplemento de 27.000 euros para facer frente a ese pago desas duas facturas pendentes entregas da Comunidade dos Maiores que estaban pendentes do ano 16 e do ano 17. Eu creo que isto ven sendo o mismo, justifica a urgencia de poder pagar, porque ahora hai un proceso para a exposición pública, etc., para intentar pagar antes de que acabe o ano, se non sería inviable pagar antes de que acabe o ano. Por outro lado, promoción e fomento de deportes, había unha partida de 47.000 euros que estamos detectando que non é suficiente para facer os pagos das asignacións que temos postas, entonces aumentase un suplemento de 30.000 euros, iso fai un montante de 250.000 euros. Permanente líquido de tesorería, bueno, pois queda así un poquinho explicado das partidas para o que son consignadas, e creo que queda justificada a urgencia, posto que son proveedores todos eles con atrasos de incluso 2 anos en situacións delicadas ás súas empresas que están esperando a que cobren. Entón, si queredes comentar algo. Sí, todo. Sí, sí. Eu creo que, como digo usted, quedou justificado o carácter importante deste punto, pero non a urxencia. Pode ser tratado sin pleno, sin ningún problema. Mas ainda, repito, cando isto fixose con carácter, decir, a documentación chegou con menos de 24 horas de dirección, ponse o pleno a unha, porque non entendo, porque se cambia o horario, cando era as 8, pero me daban un pouco unhas horas máis para poder mirar a documentación. Vemos aquí que son modificacións, suplementos importantes, de 70.000 a 140.000, de 800 euros a 58.000, de 30.000 a 27.000, de 47.000 a 30.000. Non digo que sea xusto e importante, pero vou dicir que me parece urxente. Podería esperar a ser máis meditado ter máis datos, porque eu non teño, só teño isto. Non sei nada máis. Entón, desde o meu grupo non vamos a votar a favor. Bueno, eu son conhecedor dos temas das partidas, porque, empezando polo tema de servizos sociais, a situación, cada vez ven moita máis solicitud de dependencia, o tema de comedor, o tema de ajuda a domicilio e outros temas vinculantes a servizos sociais. Fai falta de que esa situación se aclare o máis rápido posible e tamén que vai ter complementos. O tema tamén incluso do transporte escolar. É algo que en eso tamén diría o mesmo que pasa para a seguinte, é dicir, houve aí o tema da festa dos maiores, onde a empresa, que é o puñado de manifiesto, onde a empresa, eu non quero pensar porque non podo facer suposicións nin hipótesis de tal. Houve aí problemas familiares na empresa e no 16 e no 17 non presentaron factura. Presentaron a 18 e cobraron. No 12 e 17 comentaron depois, fixeron un escrito, falaron con o secretario, dixeron que fixera, e, por tanto, na finalidade fixo que tamén parece xusto, tamén reconocerle que hai que facer o trámite que había que facer, ele dixo o secretario, hai que facer un trámite porque non vai a presentar outro do 16 e do 17, hai que facer o que corresponda. Por tanto, tamén somos conocedores deso, igual que o de Facao, e tamén lle pedirei que estas empresas, a empresa que non esperen ao final de curso, é dicir, se fan un transporte trimestral, presentar a factura trimestral e evitar de que moitas veces teñamos que ir a esto. Pero bueno, son conocedores, por lo tanto, nós somos responsables, comprometidos e, por tanto, temos que votar a favor sí ou sí. Bueno, pois nada, están postos aí porque, bueno, encontramos con esa situación de que chegamos nós, habíamos de hacer frente a esos pagos desas facturas atrasadas, algunhas de, bueno, pues de 2017, e agora facemos cargo e pagas. En canto ao horario do pleno, comentar que o ser un pleno extraordinario e o ter o secretario por acumulación, o ser o mércoles o día que podía vir, pois consignouse ese día cando nos horarios dos extraordinarios, dos ordinarios, os temos establecidos a un horario. En canto... Se me acaba de falar. En canto a documentación
documentación entregouse, bueno, pasouse por correo electrónico ás 2 da tarde, que me correjo o secretario, pero en procedimentos urgentes como este, o plazo mínimo que marca a lei. A lei non marca ningún plazo, a xurisprudencia o que di que ten que ser plazo mínimo imprescindible para que os concelleiros teñan coñecemento da convocatoria. Marca 2-3 horas. A partir de aí... De todos modos, comentar eso, que xa había chamado os portavoces a semana pasada, o jueves, para indicarles, bueno, a fecha o mércoles, que sería o pleno, que sería sobre esta hora, bueno, con a convocatoria que se retrasou en certa maneira, pois, en certa maneira. A convocatoria retrasouse certo unhas horas, estaba todo listo ás 2 da mañán, do luns quedou feito. Non se convocou o luns para dar prazo, por se había alguna alegación que chegara o prazo da conta xeral acababa o venres. Entón, si sempre pode chegar alguna... E o luns ás 2 da mañán, xa de madrugada, estaba preparado todo para mandar. E o martes, ás 8 da mañán, cando empezamos a mandar, fai o sistema. A informática é o que ten. Antes que colleu o asente notificador, esa estaba. Pero agora, que si foi iso que pasou. E pola miña parte, hasta as 8 da tarde non pude resolverlo. E a sorte foi que Rocío e Vera tiraron do oficio. É dicir, non teño ningún problema en asumir que, foi un problema meu. Non teño ningún problema. Pero tamén é certo que estou dentro dos marxes que marca a xurisprudencia respecto a notificacións e que digamos que o importante dos asuntos que a conta xeral a teñen vostedes dende o día, se non recordo mal, 12 de agosto. Toda a completa, que decir, A Comisión de Judicatura. exactamente. Entón, que decir, en ese sentido non... Eu creo que o punto está máis que debatido. Onde intervino, a ver, deixa explicar, non? Espera, si che digo no momento. Eu creo que o punto do orden do día de o retraso, eso está máis que explicado, máis que justificado. Si queres comentar alguma cousa distinta a esa. Sí, no, que eu estou de acordo, que acabo de comentar o secretario, que falamos onte, eu estou de acordo. En ningún momento digo que sexa ilegal. Digo, é certo, o señor alcalde, como compleno con urxencia, pode mandar a documentación hasta, como dixo vostede, 2 horas antes, non digo que sexa ilegal. Pero que eu teño que ter, para poder votar un punto, teño que ter datos. O señor García Cardesa ten datos porque foi alcalde. E ten os datos concretos desta modificación, non? Tío, nada. Por iso eu necesito tempo para mirar isto, para consensualo, e non podo votar a favor de algo que non teño datos. É certo que como acabo de dicir, a conta xeral está desde agosto, pero a conta xeral non dixe nada. Sí, está desde agosto, pero estas modificacións non teñen datos. Entón, sí que pediría, e tamén, con respecto que se cambiou para unha de mediodía, se sempre os mércoles son as 8 da tarde, pois non entendo que sea unha mediodía. Pero bueno. Xa se explico. Vale. Procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que sería a aprobación inicial se procede do crédito extraordinario. Bueno, explicarse un poquinho por arriba. Este crédito extraordinario, esta modificación, hai unha de 100.000 euros, que é a parte máis ou menos da aportación municipal que tenemos que afrontar no seu momento para a subvención de IDAE. Era unha das cousas que, bueno, corría prisas, que se son os 100.000 euros. En canto a inversións de reposición de infraestructuras, estes 25.000 euros, veñen dados a unha serie de facturas pendientes que non había consignación presupuestaria para facer o pago, como era de Vilar da Torre o Pintado, Vilar da Torre de Desuso, de 1.595 euros, esa era de Elogio Viñal, Obras e Construccións S.A., outra de Hermanos Soutos, Excavacións S.L., Explanación e Santeo Firme do Camiño de Outeiro Marcelle, de 4.207 euros, outra de Mantido, Pavimentación Casa Unifamiliar en Ceilán, de 5.820 euros, e outra de Odiga, que era uns excesos que había
na obra da urbanización da Rúa de Castelao de 12.732 euros. Un montaje máis ou menos desos 25.000 euros e para aí irían destinados. Si queres comentar algo? No, a ver, no tema do IGAE temos a subvención aí que son 400 e pico, casi 500.000. Sería pagarnos de bruces si perdemos esa axuda. Entonces, como comentaba o secretario antes, cierto, o requisito este, ben é certo que o mellor nos daba o tempo por outro lado, pero bueno, igual que o ciudadano hai non de veces que pagan malas pasadas. Entonces, bueno, o sea, que meter o trámite necesario da protección, nos pensábamos que o mellor que iba incorporado dentro do orzamento, pero si tal, fai este crédito extraordinario, apróbase, publicase e tal, e cando nos damos conta xa estamos en Navidad. E o problema no caso do IGAE que en febreiro ten que estar adxudicado. Claro, e ten que, son competencias É do dicir, Pleno. calquer retraso pode ser terrible. É a competencia do Pleno. Sí. E aparte o IGAE non se anda con bromas. Non acepta prórroga, non acepta... Non, se non aceptou, aí xa se emitiu o tema do proxecto, da aprobación do proxecto, agora está a licitación, e, bueno, cuartis. Depois, no tema das fotos, eu aí teño que dicir que é certo que hai orzamentos que nos ten que mirar con lupa, que nos ten que examinar, supoño que os informes técnicos teñen que ser os que pide Secretaría. É certo que se pintou un Villar a Torre, é certo que se fixo o tema do pase dos tubos para o tema da agua, ou, por exemplo, no Outeiro que hubo ali un problema, a ver, está aí para ver, pero son con todo o tema, por tanto, máis os informes pertinentes que ten que elaborar os directores de obra, por tanto, conseguimos. Eu pensei que era por o tema da aportación, en los agricultores, pensei que era o tema da aportación, que tamén temos que acordar que era o parque medioambiental do colexio, máis o tema da financiación enerxética de... Esas están solventadas. Sí. xa dixen que estaba de acordo, que se participamos no programa este de idade, pois é normal que se faga unha partida para iso, non hai máis que dicir. Ben, pois entón procedemos a votación. Votos a favor?